aquí está! ¿Qué pasa, señoras e señores? Son as 6:26 da tarde, estamos en rigoroso directo na televisión de Galicia. Sí. Por que estou vestido de porco, preguntaredes? Porque hoxe temos aquí, no Voltas co Prato, Festa do Porco! Sí, aplauso, por favor, a Festa do Porco. Vamos cociñar porco, se supoñía. Que pasou? Que, non, alguén ten que morrer pa comer porco, non? Ou morrer eu? Non. Tranqui. Como se pon, Bueno, seguídenos en A Voltas co Prato. Sí, seguídenos a este tamén, A Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que imos subindo pouquiño a pouco. As receitas de porco tamén van estar aí. Receitas que poñedes vos, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Coque Fariña, un aplauso por ele. Tama. Cuidados, por favor, cuidademos porquiños. Porquiños teñen que estar ben mantidos. Pensei que ibas de Pantera Rosa. No, vou de porco. Que para que os cociñemos estos. Bueno, eu pensaba en darche un xamón. Ah, bueno. Pensaba en darche un xamón e ao mellor facemos algo interesante. No, cuidadevos que vos vou recoller agora, pero antes de nada temos que dicir unha cousa moi importante. Neste programa, bueno, levamos semanas meténdonos con Begoña porque optaba a mellor cociñeira galega do ano. E Begoña Vázquez, señoras e señores, é mellor cociñeira do ano de Galicia, así que este aplauso é para ti. E atención, porque creo que temos aí a Begoña. A ver, MacGyver de Ríos, como estás? Mira que eres lambo. Estou moi ben. Queren os 50 euros. Veña, a ver se acerta a pregunta. A ver, vouche fazer a pregunta. Quen é a mellor cociñeira de Galicia deste ano? Begoña Vázquez. Aí está! 50 euros que van por Ríos. Bueno, Bego, creo que xa che dixemos durante todo este tempo e onte tamén o moito que te admiramos. Estaba moi nerviosa, verdad, Xulio? Estaba moi nerviosa. Sí, porque ela... ao principio. Ao principio, sí. Durante o día, mentre chegaba a hora, ela decía non jano, nós dicindo vai janar porque é moi boa. E verdadeiramente gañaches. Non sei se queres dicir algo. Nós, pola nosa parte, xa sabes que che queremos mandar moitos bicos, darche os parabéns, e que mañán aquí algo lle teremos que facer. Sí. Meternos con ela, Por lo menos, a ver se me fai unha tarta, Jules. En Julio. No, para eso temos unha deusa. É verdade, porque che pagas... Que se encarga Porque veña tamén. dese departamento. Porque che pagas tortas. Bueno, Bego, que nos queres contar? Como te sentiches onte? Pois, moi agradecida e moi querida. Moi arroupada, tanto por vos, por toda a xente, por toda Galicia, por xente de fora. Bueno, non me podo nin imaginar, non podo nin contestar a todos os mensajes que me chegaron por todos lados, porque bueno, eso, un cariño estupendo e non podo dar máis as gracias. Pois mira, a min gustaríame falar contigo toda a tarde, pero temos un programa que facer, xa sabes como vai isto, non xa entendes, así que... Sí, e dixeronme que iba moi guapo. Sí, bueno, non sei si guapo, exactamente. Vai de Pantera Rosa. Vou de Pantera Rosa, sí. Begoña, mandamosche un bico enormísimo, mañán se che damos aquí unha aperta no plató, e o aplauso e o agradecemento de toda a xente que está aquí, é maravillosa. Gracias, un bico, chao. Bicos, Chao. Pois esa era Begoña Vázquez, que xa é oficialmente a mellor cociñeira do ano en Galicia, cociñeira ou cociñeiro, e hoxe nós imos cociñar algo de cocho con Concha. A ver que nos trae Concha, de Brión. Hola, son Concha de Brión. Vou a facer unha costilla, pero na paellera, non no forno. Primeiro adobo. Botolle allo con sal e un poquinho de perejil. E deixo así un pouquiño e despois meto na paellera con un pouquiño de aceite, moi pouquiño. Douro así moi ben douradinha e despois con as patatas fritas está riquísima. Gustaríame que me deras outras recetas porque me gusta moito a costilla de porco. Ai, dádeme unha salsa que me gusta moito as salsas para botarlle por encima. Moitos bicos. Tal como pediu Concha, eu creo que lle podemos dar unha salsa que lle gusta moito a salsa a Concha. Tamén. Xulio xa pide os aplausos, xa está. No, que pensei que ibas pedirte un aplauso. Estás pillando vicio de presentador. Gústame. No, de público. Ten coidado, que lle Público. Bueno, Coque, xa que estás aquí, que viñeche no día de hoxe, a ver, con que nos vas sorprender? Pois eu vou facer unhas costelas de porco ao calimocho.
Sí, sí. Como o calimocho? O calimocho. Voulle dedicar este calimocho a Xulio para que... Porque é medio da súa terra, Claro, sí, exactamente. porque as Sin limón, derrotas sin para que limón. as endulce un pouco, sabes, co calimocho. Entón, Vale. O entón, sea, costela de porco con calimocho. Non sei que che dirían en algunha churrasquería de Galicia, pero nada vos seguro, non? Si lles levas calimocho. pero é un plato moi sinxelo, é moi divertido, e a xente nova que ve o programa, cando digo nova, digo de 18 anos hasta os 103 que ten a abuela do meu marido. Vale. Pois nesa franxa de idade é moi divertido facer o co calimocho. Unha guai. copiña de calimocho, Moi ben, pouquiño pois para a carne. estaremos atentos a esa receita de coque fariña e don Xulio Mato, que tamén estivo con nós ali no Galicia Fórum Gastronómico, que vas facer? A ver, Pois mira, unha salsa de laranxa. para a costela. Pa costela. E o churrasco ao forno como? Sí, pois mira, vou facer ao forno e despois facemos unha salsa de laranxa. Tamén moi sinxela, como tamén así moi divertida, como ben dixo o Coque, que eu sou superfan deso porque non nos damos conta, pero os ingredientes que leva prácticamente unha barbacoa. Sí, sí. Que leva Porque a Coca-Cola, salsa de barbacoa viño, leva cola, o sea, sí, sí. Claro, entón, que a xente non se asuste, que seguro que está moi boa. A miña, espero que millón. Xa estaba poñendo a venda antes de Frida, sabedes No, como é? no, El xa sabe que non vai ben a moi- cousa. No, que me parece moi divertida, sorprendeume moito. Veremos que é o que pasa. Temos dúas costelas de porco e hoxe cociñamos con coque fariña. Veña, imos aló. A ver, Cortei as costelas. isto é un pouco tamén vasco, é un pouco Sí, home. do rock e os ska vasco esta música, sí, sí. Para este calimocho que lle vai meter. Cortei as costelas, vale? Para que sexan máis doadas de comer. E agora adobámolas un pouquiño, botei aceite de oliva, allo en pó e sal, Nada simplemente. máis. Nada máis. Que é un adubo bastante normal. Sí, porque despois o calimocho xa lle pon sabor. saborciño e color Moi e todo ben, moi iso. ben, moi ben. Vale, e agora ímolas pasar por aquí, Ajá. prender, Ti non as vas meter no forno en ningún momento. e ao final para que vou unas cocer aquí primeiro, guisalas un pouquiño na salsa e despois rematalas no forno. No, si dá igual, porque xa dixeches que iban ir ao forno. Sí, sí, pero nada, 10 minutos, xa- os últimos 10 minutos. Acabas de escarallar a receita xa, dicindo que vai ir ao forno, sabes? É que non é churrasco. No, xa. Non é churrasco. Vamos a ampliar a eu costela ao forno na como. Vamos a ampliar. No, sí que está moi boa a costela ao forno. Meu pai facía unha costela ao forno moi rica, era moi fan de facela, era curioso porque era tamén moi fan do churrasco, así que, veña, vámoslle dar. Vale, a ver que isto que queza, simplemente poñémolas aí que se vayan dourando un pouquiño, vale? Ajá. Mima, dá calor isto, eh? Isto de coche dá calor. Bueno, É os máis parecido ao coloretes traballo. entón non xos tiñan que pintar, xa. Verdad, Sam, son bonitos. Vale. Entón, valo pasar, Sí, simplemente vou un pasar, pouquiño. despois retiro e vou pochar aquí unha cebola e un allo porro. Vale, pois mentras tanto, mentras se vai pasando esa costeliña, imos con don Xulio Mato. Aí está. ¡Oh! ¡Churrasco! ¡Churrasco! Temazo, eh? Juanito Brothers. ¡Churrasco! ¡Churrasco! No, non Churrasqueando na cidade, No, non falo alta churrasco. calidade. Dende Chayán non hai quen nos pare. É así, eh? Ah. A canción, serio, seina. Moi ben, moi ben. Vale, machuca aí. Moi ben, mira, machuco, allo, orego, pemento doce moído e agora botelle un chisquiño de aceite, 50 gramos para esta costilla, Eso vale? non ten nada de laranxa. Dixen que primeiro iba a ir ao forno. Que querías un churrasco ao forno, non? Estás despistado, Xa sei que primeiro vai ao Pantera, forno. pantera. Podemos... Xa sei que primeiro vai ir. E ti sabes as cantidades? Sí, se acaba de decir. No, pero as cantidades, non as cousas. Mira, as 3 cantidades. dentes de allo. Sí, Unha culler de pemento doce. Tanto- tanto Unha chimando. culler de orego. Non, unha culler de orego. vale. Pementa negra moída que ainda non lle botei, mira. Sí. Aí vai, diante túa. 50 de aceite e 100 de viño blanco. Que ben fala a directora por este aparato que ten Xulio Mato, eh? Que ben fala, é increíble, eh? Non se notou nada. Non se no- Bueno, xente que Así nos fai. chame, xente que nos chame. 664 Así fai no telexornal, tamén. 3419 chamade ao voltas co prato, porque aí é onde queremos saber todo o que nos queredes contar. Ese é o teléfono do noso programa. E recordade que repartimos cartiños, como todos os días, 50 euros dunha vez. Xa está, porque os outros 50 levonos, Begoña. No. 50 doutra. Os outros 50 tamén nos repartiremos. Begoña non levou nada, que xa cando ven aquí xa pasa... Xa pasa a Pasa factura. a factura, aí está. Agora vai querer cobrar máis. Agora vai porque, querer cobrar máis, sí. Bueno, mira, Sí. pues collemos o costillar e ben. vámoslo pintar ben, vale? Pintámoslo ben polos dous lados. Que colla, isto o ideal sería deixalo Un día unhas pa horas outro. en adobo. Unhas horas. Sí, unhas horas na neveira, un de un día para outro, como dis ti. Pintámoslo ben pintadiño. Vale.
A volta. E salgamos con sal gorda polos dous lados, vale? Moi ben, creo que chegou un momento, mentre Xulio pinta aí, de que veña a nosa convidada do día de hoxe, que pase, por favor, Concha de Brión. Un aplauso para ela. Ven por aquí, Concha, vente por aquí. Arrímate aí, como estás? Hola, Concha. Que rico. Como estás? Que rico. Resposta... Esa salsa. Mira, o adobiño, verdad? De feito, está o adobo e o resto do adobo podemos guardar despois como salsiña tamén, se non facemos a de laranxa, Con que fixeches eso? Mira, allo, pemento doce moído, ourego, un poquinho de viño branco, un poquinho de aceite de oliva e pementa negra. Ah. E, bueno, sal para... No, a verdade é que a salsiña ten un aspecto maravilloso. É máis que huele moi Mira, ben. entón isto Huele ahora moi que vamos ben. a facer é metelo a 190 graus durante 30 minutos no forno, pero vámoslo tapar con papel de aluminio. Vale. 30 minutos a 180. Despois abrimos o forno, quitamos o papel de aluminio e outros 30 minutos. Vale. Vale? Entón Mira, vou como necesitar... o tempo mala temperatura, si que sabías. Sí. No, chiváramo tamén. E tamén me dixeron, non te esquezas do papel. Eu son tonto, gañotas. Eu venho aquí porque son tonto. Eu non sei nada. Bueno, Ai, pues eso. no, de verdad, só che pido unha cousa, que promete segura aquí diante de toda Galicia que vas vir ao programa ca boina que tiñas onte no Galicia Fórum Gastronómico. Por favor, Tío, teño no coche. tens que vir con esa boina porque lle queda espectacular, eh? De verdade, prometido. Sí, home, sí. Vale, xa está. Xa trae mañá. Veña, imos ao forno. Vamos ao forno, Imos ao forno. Bótate por aí, vamos a abrir o forno. Ábrelle o forno. Que Conchi. parmón, mira como se ríe de min. Espera, vente por aquí para que vexan ben na casiña. Aí está. Metemos aí. Eso, 30 minutos, despois quitaremoslle outros 30 minutos. 180 graus, non? 180, 190, eso sempre vai depender do forno, 180, 190. Ten un pouco, eso non cho chivaron. No, porque sempre hai que ter en conta. Vamos con coque, veña, vamos, Concha, con coque pariño. Arrímate aí. Así é como fajo eu, pero con pouquiño aceite, con casi nada. Vale, que eu agora vou poñer aquí a verdura, vale? Teño... Vale, vai poñer aí a verdura. E ademais a verdura serve para desglasar. Que é unha palabra que me encanta Mira utilizar. como É o que aprende aprendeu, a verdad? aquí, por Dios, como aprende. É a única que aprendeu. É que un porco ten que saber ao que se enfrenta, Claro. entendes? Primeiro Ten que saber o rodei a que vai carne un pasar. pouquiño, vale? Con allo en pó, Que lle poden facer. sal, pementa e aceite de oliva. Paseinos por aí e agora vou meter a verdura que se Dixetes poche. que era unha cebola e un allo porro, Unha non? cebola e un allo porro, sí. Moi ben. Pochámola un pouquiño aquí. Hola. Cando este pochada, poño a carne outra vez e despois a salsa, o calimocho, que lle imos facer co calimocho, que é viño tinto, Coca-Cola e, neste caso, limón. Con limón. Sí, limón. Como limón? Espera, a Neste ver, caso. espera. Paren as rotativas, parado o programa, damos paso ao telexornal. Esta muller acaba de decir calimocho, Con limón. Con limón. es que é unha sangría. Caslimocho. No, é un es calimocho caslimocho. con limón. Espera, Xulio, que tens que dicir ao respecto? Como vasco autorizado, como euskaldún, Caslimocho. casi limocho. O sea, iso que é? No, a ver, é como a todo. É como a todo. Hai xente que o fai ben, hai xente que o fai No, mal. original non ten, pero despois podémoslo tunear. Vale, vale. Queiramos. Claro. O sea, é un tuning do calimocho. É un tuning. Vale, é un tuning do calimocho. Váleme, perfecto. Non te metas con Comprámoslo coque, así. Claro, a Comprámoslo. ver, puxelle limón por unha razón, é que a Coca-Cola xa é moi doce. Ah, Entón, por darlle pouco un poquinho de para amargor, darlle- non? Sí, Vale. claro, para darlle... Para que che trisquen así as papilas gustativas Claro. cando comas. Claro, Moi para darlle un toque. Ademais, sodes moi malos, Se lle bota limón, botaselle limón, non Sí, pasa vale, nada. vale. No, Vámonos. sodes non, é el. Vamos deixalo así, vamos preguntar a Concha cal das dúas receitas. Concha, vente por aquí, pasa por diante de mí. non sei. Aquí, Oler ponte vale aquí. moi ben as dúas. E dime cal das dúas receitas, Cristi, que che poden gustar máis. Ai, non sei. Pois temos un Teño- problema, Teño nen idea. Temos un Teño que problema, probala. O sea que nada. Teño que probar. De momento, Non te atreves a... non me atrevo. Non te atreves a mirar á cara ao cocho que vai estar nesa mesa, No, no. E dicirlle cal das dúas está mellor. No. Bueno, pois entón, vámola mandar á zona, ao cortello dos sufridores, e despois chamámoslo. Un aplauso para Concha de Brión. Bueno, xa sabedes que do porco aproveitase todo a cociñar con costela, pois a verdade é que é sempre unha boa idea. Asada, ao forno ou mesmo guisada resulta unha delicia. Por certo, dato curioso, cando facemos costela á grella é cando lle chamamos churrasco. E niso é verdade que somos grandes expertos desde hai uns anos. Non fai falta máis que botarlles un ollo aos cartéis das nosas festas populares para comprobalo. A próxima, este sábado 13 en Guísamo, Bergondo.
E como nos gusta acompañar esta delicia? Pois unha salsa barbacoa, unha chimichurri sempre son un triunfo, pero nos animámosvos a probar os inventos dos nosos cociñeiros. E sí, hoxe falo de costela de porco. Así que non vou entrar no debate de se preferides tenreira ou porco. Bueno, eso xa o deixamos para outro día. Ou se queredes, podedelo contar, como sempre, en donde? En @voltascoprato, que aí están todas as receitas, os debates abertos cos cuñados e cas cuñadas, o que queirades, Aí, porco, tenreira, que churrasco está mellor. Saberemos no próximo capítulo do Voltas co Prato. Imos con coque fariña. Non sei se queres beber un pouquiño, pero vou botar Ule ben, aquí. non? Que ule ben, mas está fresquiño, botaste xeo, Claro, é que ten de todo. Moi ben. Hasta limón. Así, Moi mollalo ben. Vale. E agora ten que reducir aí un pouquiño. Ai, pero leva un señor vaso, Pero si que leva un pouquiño, pero Non, leva. ten que cubilo un pouco. E agora ten que quedar o lume hasta que quede como a mitade, máis ou Concentrado. menos. Sí. Entonces- Entón van caramelizando. Claro, porque ao levar tanto azúcar, por exemplo, a Coca-Cola, o viño tamén, leva. Todo azucre. Baila. É que de repente foi como ¡pam! Un golpe de música. O cocho. Pobres cochos, de verdad. Cochos. A mí- Aproveitase todo dos cochos. A mí o cocho ás veces dame pena, pero só un cacho hasta que o como, sabes? Claro. Dame pena. Entonces, bueno, non sei. A Hoxe ver. tamén o vamos disfrutar aquí no programa. Imos coa pregunta de concurso de coque fariña. De que é, que invento de salsa fixo coque fariña para acompañar a súa costela de porco? Calimocho. Si nos decides casi calimocho, Casi tamén vale, calimocho. Pero Bueno. ou se decides calimocho con limón, ou se decides sucedáneo de calimocho, ou se decides algo parecido a un calimocho, Calimocho, tamén nos calimocho. vale. 664-4834-9 chamade ao Voltas co Prato. A pregunta é, que salsa utiliza coque fariña? Calimocho. Aí está, chamade, temos 50 euriños en xogo e estas fantásticas costelas para que as poidades degustar na televisión os porcos como a mí. Aí está. Cañotas, eu vou quedando aquí cas patacas, vale? Ca guarnición. pero espera, isto sacáchelo como co... Corteinas ca mandolina é un truco moi bo para que queden moi crujientes e telas como 20 minutos en auga fría. Así fans as fritas, de bolsa. De bolsa. Así. Porque mira como se dobran, non? Claro, e quedan moi tenras guai. porque eliminan todo o almidón aquí e quedan moi crujientes despois. Vale. Vou Pois na está secar un secando, pouco. mentre seca as patacas que non ten moita ciencia, non? É un traballo máis que outra cousa. Vamos con Xulio Mato, ven. É da túa época, É da túa época de cando estabas ali nos bares e tal, dando Eu non, voltas, eu non iba aos bares, eu iba ás bibliotecas e a andar. Vale? O chiste do día, Bueno, bicho. mira, 60 gramos de azúcar. Sí, vamos a cerrar ese melón. de azúcar porque- moído e 60 de manteiga, vale? Mira, aquí temos un pouquiño... Va a prender lume. Va a prender lume. Ainda non. Va a prender Ahora lume. sí. Espera, va a probar. ¡Ay! Manténlo prendido, fuego. ¡Mima! No lo dejes apagar y grita fuego. Mima. Manténlo prendido, fuego. Mima, hoxe sí que ¿Ves? prende o lume, Un poquinho de licor de laranxa, Sí. vale? Para que plante lume. Xa noto como se me está asando. Estáse asando aquí, Mira, Xulio. é unha laranxiña. Que podes sacar daqui? De aí, un borracho, Un borracho, está. Ai, o raxo, cuidado, Podemos subir as luces xa, porque xa non vai haber máis lume. Queres que arde máis? Arde máis. No, eh? tranquilo. Está ben. Bueno, está Estou ben. mira, ahora- pensando que eres un valiente, porque isto é moi inflamable. Bueno, non me poñades nervioso, por favor. Non me poñades nervioso. Pero eso él non sabía, ó. Claro, Non facía falta decirlo. non sabía. Bueno, entón agora vamos deixar que, mira, botamos o zume de laranxa tamén. E vamos deixar que vaya cocendo aí. Que guai. Mentas o que temos que facer é sacar a nosa costela do forno, pero non terás un... Espera, que non soy. Cando queires, Xulio. A ver, Xa é hora. sí, a ver. Ahora. Ui, ese é o meu forno. Ese está... Como? Ese é o meu forno. É o seu forno, hai que ir ao forno. Vamos ao forno, Xulio Mato. Abre aí o forno. Joder, están te chamando para comer, non? O peor de todo, sí, o peor de todo, o porquiño para sair así. Bueno, mira, Mima. costela, Hola. vale? Unha oriña de forno. Sí. Vale, esta hora, bueno, como ben ves, estivo ca maxia, quedou un pouco callado de frío. Sí, foi tan Vale. boa a maxia que desapareceu o papel de aluminio. Quedou de frío. No, porque xa dixen que iba a ser media hora sin. Vale, Vale. e despois con... Esto ten que seguir así, Mira, Xulio, para que non sei... No, eso deixámoslo aí que vaya reducindo. Vale. Que queremos que espese Vale, aí. vale. Entón, agora, con isto, o ben podemos en quente quitarlle os osiños, vale? Ou senón, pois vámoslo cortando xa por racións. Hola. Entón, o que vamos a facer é
Ahora, xa está feita, Claro, está cocinada. Está. Podemos tirar do adobo que tiñamos, vale? Está perfectamente cociñada, ou senón, vámola metendo aí para que caramele un pouquiño, para que caramelice, que nos vaya collendo todo o sabor da laranxa. Isto é, non sabes os famosos crepes Suzette que facían na cociña dos anos 70 e 80 en Francia? Non. Eses que flamexaban. Non. As filloas. Crepe sí, pero... As filloas flamexadas, nunca... Non. Pois isto é a túa costilla flamexada. Ves? Vale, E vale. agora simplemente que vai reducindo. Que guai, isto é unha receita... É unha receta super Sí, chula, sí. porque a laranxa o porco valle moi ben. A masa, quero dicir, é moi distinta. Claro. Porque nós estamos acostumados Mira. a facer a costela de 2, 3, 4 maneiras distintas. Bueno, ti debes estar acostumado a facelo de unha maneira. No, a comelo de varias maneiras, eu. A comelo de varias maneiras distintas. Entón, No, bueno, entón simplemente que vai reducindo e nos imos ir girando para que vaya collendo por todo. Buah. Todo, ves? A laranxa vai ir desfacendo. Sí, sí. Entón é unha maravilla de... No, me gusta, Cañotas teño que ir ao forno con isto. Outra máis? Sí. Outra máis. Xulio, aquí quedas coa túa costela. Vale, Vamos vale. con coque fariña ao forno, veña. Vale, Vente. se me Ten abres cuidado, que é aí. inflamable. Abro o forno. Por Eso non arde, favor. non? Non, isto non arde. En principio non debería arder. Vale, esperemos. Canto tempo de Vale, temperatura? aí 180 grados, 10-15 minutos. 180 graus, 10-15 minutos. E, mentras tanto, ela sigue así, aquí coas súas Coas patacas. patacas, mira, xa están algunhas, que casi se me queima algunhas. Ai, que se che queima, non, por favor. No, Vale, veña, pero- imos repartir cartiños, imos a Pontedeume. María, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, A ver, ti eres amante do porco, da costela ou prefires outro tipo de alimento? non, sí, gústame. Sí, pero churrasco Sí. ao forno? Ao forno sempre o fixen. O Ai, churrasco? hoxe, O ai, churrasco, hoxe. Vou a ter María. que María, probar. María, estás-me dicindo que o churrasco fala ao forno? Sí. Bueno, E non teño lareira. bueno, pero María, pero o churrasco vais comer a unha churrasquería ou así, a un asador, pero churrasco ao forno, churrasco ao forno. Eu como porco, de verdad, como porco que son hoxe, síntome Nada, totalmente. hoxe a ver si están aprendendo a facermo. Bueno, vale. Pois veña, imos polos 50 euriños a ver se os levas e tes sorte. De que é a salsa que fai coque e fariña para acompañar a súa costela? De calimocho. Moi ben, 50 euriños, un aplauso para María, que leva os 50 euriños, primeiro 50 euros do porco, aí está. o calimocho. Noraboa. No, noraboa para ti. Noraboa para ti que os levas, María? Sí, enhoraboa polo vosso programa. Gracias. Veña, un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, Veña. graciñas, un saúdo. Chao, un saúdo. Chao. Bueno, por dixo calimocho, non dixo casi calimocho, Ves? Dixo calimocho. Dixo calimocho, non Mira, dixo casi podes calimocho. comer unha pataca se queres, Mira como está de crujiente. Mira, vouche dicir unha cousa, non crees que xa estou suficiente mantido como porco Pero que que son? os porcos hai que darlles de comer, Además, ahora hai un problema que a matanza pode ser en calquera época do ano. Antes había que esperar ao frío, pero agora pues teño medo de que me... Bueno, é o teu destino, non te preocupes. así. Quenta que Ti sabe. deixate levar. Déixeme levar, sí. Bueno, imos deixar aquí a Coque rematando esos pataquillos que teñen un aspecto e van quedar crocantes, vai dar gusto. A ver como vai Xulio. Pois mira, xa está empezando a caramelizar. Mira, mira que brillo vai collendo. Claro, porque eu entendo que o brillo vai Mira. caramelizando a costela, non? Claro, Ao mira, redor. claro, o azúcar e aparte o propio azúcar, a fructosa da laranxa e o azúcar, mira, Hola. vas xuntando. Mira como brilla e como vai collendo, tamén quero que vexas o espesor que vai Da collendo a salsa. salsiña, ves? Si ella, supoño que a ela vai pasar máis ou menos igual, porque Xusto, porque che dixo da ao ir azúcar da espesando, Coca-Cola, pois claro, o mismo, polo claro. azúcar, a concentración. Entón, pasamos de ter un auga a ter un caldo a ter unha salsa. Moi ben, pois, mentras tanto, imos falar co público do Voltas co Prato, imos con Concha de Brión. Veña, arrancamos, Pablo. Porque eu gosto Vamos ahora, aí está. Moi ben. tu na escuridão. Eu gosto de Ai. criada Hai unha frase que é así un pouco burra, pero que di frega tamén como se frega un porco á parede. Hoxe podería dicila. Sí. Hoxe podería dicila, é así. Bueno, Concha, contanos, que che parecen as receitas? Non sei se hai algunha que digas ti, pois mira, estáme sorprendendo, ou xa probei, ou non. Non provei ningunha, pero a mí gustan as dúas. Sí, Eu non sei que vou escoller. vas ter un problema. Boa. Porque a que están as dúas deben de estar buenísimas. No, a verdade é que é Ulen, que te estiveches aí, podes decir á xente que Ulen moi ben, Que olor máis rico. Ulen moi ben Sí, as sí, dúas sí, receitas, sí. así que a ver cal das dúas está mellor. Eu non o sei.
Eu, a ver, o da laranxa podo imaginar máis ou menos como sabe, pero do calimocho dame curiosidade, Dame curiosidade, a ver que... Eu a verdad que nunca vin eso. Eu tampouco. Nunca. Bueno. É a primeira vez. Nun minutiño chamote, vale? E ves Vale, probar. moi ben. Un aplauso para a Concha que está connosco. Ben de brillón. Imos con Xulio Mato, venga. Hola, Xulio Mato. Hola, Pancera Rosa. A ver, Mira, vamos contanos aquí ao collendo- meu querido máis a min. Mira, vamos Como vas? collendo a pouca laranxa que nos queda por aquí. Que se desfai toda, claro. Claro, está desfeita, lógicamente. Entón, Sí, sí. témola aquí como que nos sirve como acompañamento. Que se pode comer, Claro, evidentemente. home, por suposto. E despois, mira, é simplemente coller. O sea, vou pousar, vale? Sí. Para que me sexa a mí máis cómodo. Wow, queda super chula. Además brilla, é o que decías ti, no, brilla moito. Ainda vai brillar máis, porque agora, como ainda lle demos tempo a reducir un pouco máis a salsa, Hola. mira, que queda Que como se pintaza. fora xarabe. Moi ben. Bueno, moi boa pinta. Están vendo aí ese prato de Don Xulio Mato para que, como sempre, pido un forte aplauso. Grande Don Xulio Mato. Imos con Coque Fariña, a ver como vai ela. Hola, Coque Fariña. Hola, hola, porquiño. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? A ver, contame como vas, queres sacar iso, entendo, Sí, non? sí. Mira, están soando, Sí, están sí, soando. sí, están pois soando, imos están soando. alá. Pois veña. Que ademais estamos de hora galega, supoño que antes de empezar o programa vendo isto e dicindo que necesidade. Mira. que necesidade. Ai. Aí, Pois sí. eso por aí. Hai Ala. necesidade. Vale, imos movelo un pouquiño Moi ben, moi para ben. que se molle ben Que coa guai. salsa. Mira a salsa como quedou. Sí, queda moi reducida, é certo, é certo. Vou aproveitar e voulle pedir á nosa querida convidada a Concha que se vai levantando e que veña a probar. Un aplauso para Concha de Brión. Que olor máis rico. Ven por aquí, que olor Concha. máis rico. Verdad, o olor é moi bo, ti ponte aí na zona de probadores e, mentras tanto, imos coa pregunta de concurso de que é a salsa que fai Don Xulio Mato. De laranxa. Moi fácil. 664-4834-19. Chamade, temos 50 euriños en xogo e aí está esa costela de Coque Fariña que ten un aspecto maravilloso. E voulle pedir a Concha, xa que estamos aquí, que non che enfríe, É que eu e que prove. vaya probando, que é mellor, non? Que vayas probando aí xa a de Don Xulio Mato, mentras ven a de Coque Fariña. Ai, ai, ai. Ai, Ai. que nervios, que tensión. Está moi ben Mira, cocida, ten unha pintazo de coque. Mira. Vámonos colocar aí. E imos repartir cartiños. Hola, Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde. De Vedra, Sí. Bueno, por aí andaremos o domingo, na festa do Viño de Ulla. E o venres. É o Benres, está ben, é o Benres. Veña, Paréceme ben. por 50 euriños, de que é a salsa que fai Xulio Mato? De laranxa. Moi ben, 50 euros que marchan. Aí está. Para Vedra. Benres pola noite, Xulio Mato Show Cooking. Domingo intentaremos facer un pregón ali. Sí, máis ou menos. Fran Cañotas pregón. Un bico grande, Manuel, gracias por chamar. Gracias a vos. Hasta logo, Gracias. chao. Veña, chao. Bueno, probache os dous, Concha. Sí, e telo claro. Sí. Sí, vou poñer aquí ao porco presidir. Sí, pero que presida. Atención, o porco vai presidir a decisión. Vamos alá, aí está. Concha de Brión, despois de probar os dous pratos, quen gaña o a voltas co prato edición Cocho Edition? Julio. Xulio Mato! Aí está, coa súa laranxa. Moi ben. Bueno, señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega, xa saben, se poden coman churrasco, pero que non sexa o forno, por favor. Veña! Chao, chao.